Seguimos coa tertulia, abrimos micrófonos novamente, porque digo de abrimos micrófonos para avisar, porque aquí sigue a tertulia, eso a veces a micro pechado, que tamén bastante interesante. Bueno, nada, que decíamos que o tema do pacto de goberno, pois xa veremos o que pasa, se cumple ou non se cumple, o saberemos agora en cuestión de días, pero hai máis cousiñas que facemos alusión en varias ocasións a esa conversa que tivemos esta semana co alcalde accidental e voceiro do Partido Popular, José Castro, nos daba pinceladas de, bueno, de varias cousas que quere facer. Falaba, por exemplo, do tema da concesión da auga, que, bueno, non sei se quere desapuntar algo aí, logo tamén falamos do tema das Barcias. Voy a explicar un pouco a Pepe, porque non creo que estaba moi ben enterado do tema do contrato da auga. A ver. Do contrato da auga, empecé así, non sabe moi ben. Isto, para que quede claro aos vecinos, que o sepan que a auga vai subir no Carballiño. Eso que teñan clarísimo. Porque vou poner así un pequeniño exemplo. Unha familia que teña sobre 3 membros, que consume máis ou menos 12, 15 metros cúbicos, vinha pagando 51 euros, máis ou menos así, para me engañar un euro, un dous. Pois agora, con este novo contrato da auga, as familias van a pagar 70 euros. Estou quitando así unha media sobre 15, 12, 13 metros cúbicos. E vai a ser unha suba, pois, casi de 20 euros. 20 euros por trimestre, que iso multiplicado por 4 trimestres son 80 euros. Entendes? De subida da auga. Mais a tasa de lixo, que tamén subiu outros 80 euros, son 160, non? Mais ou menos, así a bote pronto. Pois isto que non vou facer aquí o programa correndo do Partido Popular, porque aquí este contrato de auga que está recurrido, para que sepa a xente que está recurrido nos xulgados, que xa veremos como queda eso máis adiante. Está recurrido porque supostamente non era a que tiña oferta ni máis ventajosa porque esta empresa que diga agora todo vai facer obra por sobre 7 millóns de euros e había unha oferta que era de 12 millóns de euros. Esta diferencia de sobre 4 millóns de euros, pues, ao subir a tarifa da tasa da auga, pois van a pagar os vecinos. Hai que explicarlo así, para que o entendan os vecinos, así, para non andar con moito, para explicar que van a explicadinho, que vai subir eso. Sí, porque ademais el, bueno, contaba aí que había unha cuestión relacionada coas vivendas vacías, sí. Pero eso non implica outro, ou non é contradictorio con que sí que se vai a notar no recibo. Sí, eso vai a notar no recibo, eso xa, no próximo recibo xa van a notar os veciños, e depois xa os veciños pois xa valorarán este grupo de goberno que non vai fazer aquí o Carballiño. Bueno, pois algo máis que decir do da auga ou sigo? Pois non, paso palabra, creo que xa teremos... E imos o proxecto das Barcias, porque... Que axilicen o Galla, que en vez de 5 anos que foran menos prazo para executar as obras que son necesarias. Bueno, e a ver cando as anuncian, cales van a ser as prioritarias. Tamén, sobre o tema das Barcias, moitísima xente no Carballiño está preguntando que van a facer nas Barcias, que eu sigo dicindo, non entendo porque non o contan e o comunican para que a xente non este preguntando pola rúa, é que a xente pregunta, pero vamos, para os concelleiros para preguntarlle, porque isto o vin eu. O BNG, hoxe, a través do Consello Local, emite un comunicado no que di que pois, esa actuación das Barcias se leva por diante un ecosistema completo alrededor da lagoa artificial, que non se está tendo en conta o aspecto medioambiental, así que, bueno, non sei. Por outra banda está pois o aproveitamento dese espazo, que era o que defendía José Castro, que vamos a ter un espazo amplo para poder realizar actividades culturais e deportivas. Sí, mira, onde precisamente fomos o grupo de carreiras do Gimnasio Corpo, fomos correr por ali, por a parte de arriba, e vimos as obras que están executando na parte de abaixo. Tamén quero decir unha cousa, por a parte de arriba, alegreme gratamente, que son, parecen nimiedades, pero para mí non son nimiedades, cousas que se fan que parecían, sobre todo daban a sensación de deixadez. Se se as contas detrás da casa do peón caminero, por un lado hai unha fonte, ampliaron un pouco o chan da fonte, puxeron ali unhas pedras, puxeron ali unhas columnas de ferro, quedou bastante ben. E despois un pelín máis adiante levaba anos e anos unha fonte ali tirada no chan sin funcionar. Bueno, pois podemos comprobar que está funcionando. Aparte, estéticamente, a fonte ten o seu encanto.
O único que sí que quitaría, que xa teño dito en reiteradas ocasións, non poría a papeleira ali, porque a papeleira, por cuestións prácticas, igual non chega a barrendeira, depois a comida se lixe, pero polo demais son detalles que a min gustaronme. É dicir, por menos ves que hai certa inquietude en mellorar certas cuestións do parque. As obras que están dicindo a min, íbamos ali unha zona diáfana no parque de Barbercias, algo había que facer. O que digo eu que, bueno, lino así por enriba, ten a súa parte razón. Igual teremos que ver o proxecto e como vai quedar. Creo que vai facer ali, vai ser unha especie de anfiteatro verde, me parece así, ou unha... Por que non nos explica, presentan o proxecto. Fixeron ali uns bloques de pedra, que, bueno, estéticamente pode gustar máis ou menos, a ver, pero intentanse facer cousas. Igual o ideal sería un proxecto integral do parque, que non será feito, lógicamente, por amplitude do noso parque, e aí había que ir facelo por zonas, pero non sei cal a razón porque o que dis tú, porque non sei... Pero que se van a facer eso, que presenten un proxecto non sei se isto é un proxecto integral ou son melloras eu que digo que sempre hai que esperar e que presenten un proxecto e así vai quedar as Barcias desta maneira, desta. Eu que digo, é que non se sabe o que vai facer ali. Quero finalizar porque a entrevista que dixeches outro día, xa deixo os meus compañeros, que me parece tamén algo interesante que iso, me parece, se se ejecutan, oye, era unha bella demanda que estábamos, que moitos veciños e veciñas estaban reiterando, que era a iluminación do paseo. Sabes que vive isto da bandeira azul, o tramo creo que é 1,5 km, bueno, e non esa bandeira azul mucho bueno, xa, pero o día non vai un acto moi importante no parque, hai unha romaría. De acordo, bueno, eso é a parte, Manolo, sabes, hai que ir unha romaría, hai que levar algún santo para a romaría, pero dixo, comentou eso, que un dos proxectos era iluminar o paseo nocturno, que podíamos aproveitar, sobre todo no outono e no inverno, que e despois, lógicamente, volveu a reiterar que eu estou totalmente en contra do que dixo, que foi o tema da ubicación do centro de saúde. Eu son dos que penso que Carballiño tiña que medrar horizontalmente, non verticalmente, e podíase ubicar outra zona, o centro de saúde, onde sería unha zona de expansión. E que a min, por exemplo, me chama a atención tamén desa entrevista, o que pasa que non me daba tempo a decir ou a preguntar máis. Tamén o do chan para vivendas sociais. Claro, aí iba. O chan de vivendas sociais vai estar cerca do centro de saúde, que ademais vai a incorporar nesa mesma rúa, polo que dixo, unha nova marquesina para solucionar a problemática da parada de autobuses. Entonces, vamos a levar absolutamente todo para esa rúa. Él defendía, e é respetable a opinión de cada un, de que lle gusta esa ubicación, pero xa máis alá dos gustos feitos obxectivos é que vamos a ter, se facemos aí as vivendas, que implica unhas obras, se facemos o centro de salud, bueno, as vivendas é un poquinho máis adiante, vale? Bueno, pero é na mesma é por detrás, a panadería de arriba, por a parte de abaixo, non? É a finca que está por abaixo, que pero auditorio, parada de autobús, centro de saúde, hora de a ver, para a mesma rúa. Nunha ubicación de aparte tampouco é un tema que non é menor, que me parece importante, que unha persoa que tiña o seu posto de traballo e agora por esta cuestión non o ten. Pero eso decíamos aquí moitas veces, que aquí non se planificou nada, que se dixemos, cerrou a estación de autobuses e non temos outro servicio. Me recoñeceu a cuestión tercermundista de ter aquelas vallas ali expostas. Sí, tamén o recoñeceron. É deprimente, verás. Eu recoñecelo tanto, se tú sabes que fai no 30 de setembro, cerrou a estación de autobuses e non tes outra cousa. Alternativa, non tes. É que iso é darlle un pelotazo ao balón pagante que corre a balón e acabou. Eso é non hai organización, non hai planificación. Que se está improvisando permanentemente. Eu celebro a reflexión que fai o bloque, no? Ao respecto deste tipo de cousas, primeiro, por unha razón fundamental, porque as cousas hai que explicalas e hai que entender tamén que hai outras opcións e outras persoas e outros colectivos que teñen a súa visión. Por tanto, hai que sentarse todo e mirar o máis importante, non dicir eu teño a idea esta e como goberno, pois doulle para diante. E eu creo que se podía mellorar moitas máis cousas, sobre todo perfilando un Carballiño ao futuro, non? É dicir, xa por desafortunadamente temos, digamos, cuestións urbanísticas que son un exemplo do que non se debe facer polo
segundo adiante, pois non vayamos a seguir insistindo nesa dirección. Por tanto, eu creo que hai que entender, reflexionar sobre as aportacións que son en positivo, en este caso o BNG, e a partir de aí, pois, entrar en un entendimiento e facer o mellor para o Carballiño, con independencia de que hai algunhas cousas que a veces te tens que equivocar, sí ou sí, non entendes? Pero non vamos a insistir en isto. No tema das vallas e no tema deste tema é un pouco escandaloso. Fundamentalmente, vamos meternos outra no verao, chega máis turista aquí e a sensación é de unha aldea asfaltada. Non, asfaltada non, eu creo que sempre estaba moi asfaltada. Eu creo que estamos de acordo en que algo había que facer, non? Sí, non sei se sería o que este, un proxecto igual integral, facelo executando por parte según anualidades ou según o orzamento que hace. Aquí se falaba de concurso de ideas, non está o concurso de ideas. Canto tempo levamos falando do concurso de ideas? Miles de anos. Bueno, e tamén vos digo unha cousa, aínda que non houbese concurso de ideas, e aínda que o goberno, que para iso é goberno, tome unha decisión con respecto ao parque ou calquera outra cousa, como pasa co centro de saúde, e o quere levar adiante, bueno, pois mira, para iso lles votamos, pero falta transparencia, non sabemos que se vai a facer, non hai un proxecto. Mira, outro día no pleno, polo tema das vivendas, lle preguntaban a Pepe Castro si se fixo algunha oferta para adquirir os terreos, por exemplo, para as vivendas. El decía que, bueno, que eran uns terreos que estaban moi ben de precio e que aproveitaron a ocasión, pero de repente, pois se compraron e xa está. Non se fixou que se houbera outras ofertas, o único que era falta planificación. Sí, falta planificación, falta transparencia, falta de todo. Igual que agora, quería saber que dicían xa, está aprobado o tema dos micos asfaltados, e pasou os días do tempo, pasou a semana dos micos asfaltados. Sí, onde está? É que onde non me vin, e os pasos de peus, que estaban todos pintados, e pasar polo Carballiño, e están a mitad deles en pintar, pero bueno, é o que temos con este equipo de gobierno. Manuel é un notario do que pasa o día a día. Eu ando polo Carballiño, tú non sei se ves tú. Sí, están os micros asfaltados feitos? Non. Están pintados todos os pasos de peus? No. Por medio que es que chiñen. Cierro en comillas, como queres chamar. Eu preguntoreiche tamén que a semana pasada non pudeches como está a situación. Fixeron chavos de bloque, expedientaron todo algo. Preguntoreiche fiches algo así. Cambio de tercio. Home, porque quedan nos pouquiña que era o que... Vamos a ver. Pero que se ser valiendo a Chema e todo o que dixeches aquí na cena que onde corresponde. Exactamente. Que será a agrupación local. Mira, vamos a ver. Consello local. Parece ser que sí que hubo alguna... Vamos a ver, é dicir, todo o que fago é defender o BNG. Eso é evidente. O que ocorre é que se unha cousa é discrepar, que por certo, discrepar está estipulado nos estatutos do BNG, despois discreparse. De feito, unha organización política discrepou antes da Asamblea Nacional da nosa voceira e espléndida Ana Pontón. Por tanto, a discrepancia, pero non é o caso. E bueno, se alguna xente non lle gusta aspectos que podas comentar ao respecto, pois hai órganos onde se poden comentar. Pero eu non digo nada que non sexa verdade ao respecto desto, e o que fixe foi unha descripción de aspectos que se deron aquí. Por exemplo, aquí se falouse de que bueno, que os resultados non eran bons e que había que facer mellor resultado. Claro, e eu estou totalmente de acordo. Como non vai haber mellor resultado? Sí, pero o máis razonable para que haxa mellor resultado é que un e unha e outros e os demais alá e os que foran que están nesta organización. O que tú non podes é dicir que vaya ben o bloque cando tú vas de candidato en outra lista que está disputando o mesmo espacio político. Sí, pero eso foi antes. Bueno, pero foi antes do... Bueno, pero... Sí, 23, creo, 19, ahora non me recordo. Pero vamos a ver. O candidato era que era do bloque. Efectivamente, bueno, pero isto que se eu digo isto que estou dicindo, un disparate. Non, está dicindo a verdade. Estou dicindo unha verdade, non? Mira, e remato, non, eu me gusta falar na organización, que por certo, non fui a reunión que hubo onte porque estou en fora, pero anterior, non foi porque resulta que xa se filtrou aos medios de comunicación cal era o resultado. Salí no medio de comunicación con unha foto incluída. Sí. Entón, que vou ir a saber o que si xa me enterei por medio de comunicación. Eso é ser serio nunha organización política. Me parece que non. Por tanto, eu veixo, eu sei que bueno, que hai cosas que non lle gusta a xente, pero me gusta sempre decir a verdade. Sempre a dixen, sempre mantuven, teño un currículum aí que se pode avaliar.
e o que hai que facer é traballar todos na mesma línea. Eu creo que as organizacións políticas, e no caso que nos ocupa, pues debe ser xente que nos movamos no ámbito social, que non estemos metidos en zoos, que non estemos, é dicir, que sexamos xente que non nos relacionamos con ninguén. Eu vou pola rúa e saludo 50 ou 60 personas. Evidentemente, as que me saludan non me van a votar a minha organización, ni moito menos, pero hai que ser sociable. E hai que ter, quero decir que non son sociables. Non, eu o que quero decir é que, por exemplo, a foto que saliu outro día, só faltaba eu para que pareceran as novas as novas xente do BNG. Non é verdade, nós estamos para dar consellos e hai que facer que era... eu deixo, cada un interpreta o que quere. Se digo isto, digo porque non fai chema esta percepción, é a xente que me di iso. Me dice, oye, pues habrá que mellorar algo, non? E habrá que meter a xente nova en esta organización. Está disposta a xente nova a acudir. Pero ese objetivo, pero non vou estar eu toda a vida aquí. Tamén vos digo, penso que eso é algo do que carecen a maior parte das formacións, por exemplo, de cara ás próximas eleccións. Creo que é un mal endémico, sí. Sí, porque a xente nova cada vez está máis desvinculada da política, e eu lembro, bueno, algunha persoa nova que me comentaba cando son as eleccións, claro, que votan de menos eso, xente nova que participe, porque pode ser unha cara atractiva a hora de votar, porque tú imagina unha persona de 20 anos, a toda esta xente da que estamos falando prácticamente non a conoce. Sí, claro. Non está nunha... É unha dificultade en todos os partidos. Pero habrá que poñelo como reflexión, como tertulianos que somos, que evidentemente, se non hai un relevo, parece moi pouco razonable que a xente pode ter un atractivo para que... Sí, pero me refiero que ve eso mismo nos outros partidos. Sí, pero a mí non me donde hai renovación en o Partido Popular, que son todos novos. Hai que reconocer unha cousa, por lo menos Sofía era un aire fresco, se pode decir así. Abríase aí unha nova ventana, mesmo a xente que levou unha lista tamén. Claro. Que sí, eso sí, pero non é exacto, pero hai unha cuestión que vamos a ver, non está presentada non quero dicir que o mellor que non está presentada a lista do BNG. Claro, por eso non, iba a comentar isto. Bueno, non quero dicir que o mellor na lista que chan presente as próximas municipais, pois tamén non me parece. Pero novos, que pode darse, pero está dicindo pola foto que sale. Pero pode darse unha situación que a seguinte, non, é dicir, foi a xente, era unha da asamblea. Que eu insisto, non foi porque me enterei por medio de comunicación. Non te avisaron. Claro que me avisaron, pero se resulta que eu teño unha reunión para mañán e hoxe xa me vexo un medio de comunicación cal vai o resultado que xa de fara mañán, a que puñetas vou eu? Bueno, que deixamos a ver, Peña, que deixamos o tema do BNG, que quedan 2 minutos, algunha cousiña máis que queirades, mensaxe que queirades transmitir, queixas o que queirades, veña. No, o gallo do que estamos comentando, dicíamos outro día un militante relevante do Partido Socialista, a dificultade que teñen a hora de confeccionar ou de atraer xente para confeccionar unhas listas. O mellor non son os primeiros puestos, que sempre pode haber xente que sí que se postule, pero depois para ir, non sei, no medio, para rechear, é complicado, hai unha desafección política da xente xoven, e é un problema. E máis, o Partido Socialista, reitero, ainda que son un pouco pesado, a nivel comarcal ten un grave problema. Comarcal e provincial. E aparte, bueno, eu estou falando a nivel comarcal, que é o que máis perto temos. O que dixestes outro día, se Lorena non se vai presentar en Puxín, para min vai ser un grave problema para o Partido Socialista. Porque era un grandísimo activo do Partido Popular. Era un grandísimo Partido Popular do Partido Socialista. Se está desmostrada, pues está moi bien. Bueno, pues imagínate, e a parte de aquí, eu non sei, o gallo do que estamos falando, moito me temo que os resultados van ser pésimos a nivel comarcal, exceptuando quizás en Maside, que sí, que teñen un baluarte que é Xosé Manuel, que por certo non é militante do Partido Socialista, que curioso, non? Pero bueno, non ten nada que ver, ten as súas ideoloxías da socialista, imagino, pois xa sei, pero vai ser un gran problema. Aquí en Carballiño eu creo que debían tamén apostar. Pero eu, bueno, isto xa é unha opinión personal minha. Eu creo que tamén sería apostar, pois, a mellor por outros rostros, efectivamente. Complementandos cos actuais concelleiros barra concelleiras. Pero a xente tamén lle gusta ver caras novas, Pois terán que poñerse as pilas, porque o tempo
Pasa, sí, o tempo pasa rápido. O tempo. Bueno, que agora cando resolvamos este mes... Bueno, imagino que sea un menor Partido Popular, que pode O ser... Partido Popular, vamos a ver, hai cuestións que son as seguintes. Si é outra... Donde reparte xogo e pode ser a ruta del canapé, é máis factible que a xente se meta. É dicir, é máis complicado. No, hai canapé, non? Claro, hai canapé, sempre vender, non? Hai canapé. Claro, para que nos vamos a engañar? Claro, pero ya non vamos a... Sí, a ver, Emma, ya non vamos os canapés nós tamén. E que me quedo sen Sí, sí, estou invitado, Sí, sí. Peña, Chema, a ver, atendédeme, que me quedo sen tempo, que decía que unha vez que resolvamos se hai traspaso da alcaldía ou non no Carballiño, pois xa solamente nos vai a quedar ou non, xa vamos a entrar no último ano de cara ás eleccións municipais, entonces xa vamos a ver. Pero pistoletazo de saída, Hai unha romería. é unha romería do Partido Popular, non? Romería no parque. Bueno, que, a a ver, Peña, Víctor, que nos quedamos sen tempo, veña, graciñas. Vou ter que ampliar a tertulia, que non vos chega o tempo. Graciñas, e ata a semana que ven.